No sé si conoces Cangas, si no lo conoces, te invito a conocerlo. Gracias. ¿Eh? A que nos hagas. Sí, conozco Cangas, sí. Ah, conoces, bueno. Sí. Y nada, bueno, pues empezamos este acto que se trata evidentemente de adherirnos al manifiesto de Bibliotecas en Igualdad, que es un proyecto que está desenvolviendo, desarrollando la Asociación Clásicas y Modernas que tú vicepresides, ¿verdad? Y bueno, tengo el gusto de estar aquí con Mariana Carballal, aparte con Pilar Repojo, que es la bibliotecaria, la responsable de la Biblioteca Central, y por aquí también tengo a Isabel Blanco por una esquina, e incluso a dos grandes actrices que son Casilda Alfaro y Sonia Rúa, que van a hacer una lectura dramatizada de una obra protagonizada evidentemente por mujeres. Actrices que conozco desde que eran pequeñitas. Desde que eran niñas conozco a estas dos. Por lo tanto, nada, ¿qué te voy a contar? Para mí es un honor. Creo que la propuesta de que Cangas se adhiera fue un acierto, porque realmente apostamos por la igualdad, apostamos por la visibilidad de la creación artística, cultural de la mujer, muchas veces, muchas, históricamente, y ahora mismo, invisibilizada, demasiado invisibilizada. Yo mismo me sorprendo muchas veces descubriendo obra, descubriendo creación femenina escondida, metida en una tercera fila, una cuarta fila, y por lo tanto el compromiso nuestro va a ser visibilizar, potenciar, darle fuerza a la creación artística en general, no solo literaria, en general de la mujer. Este es nuestro compromiso y te aseguro, en nombre del ayuntamiento, que lo vamos a cumplir. Muchas gracias porque podemos compartir ese mismo proyecto, podemos compartir esa misma ilusión. Yo, una de las cosas que más me llama la atención es que es urgente, es necesario que las niñas y los niños en edad escolar tengan una visión equitativa del mundo, para que cuando formen ese espíritu crítico que necesitan para enfrentarse a todo en la vida, tengan ese espíritu crítico y no lo pueden tener solamente con un conocimiento de la mitad de la humanidad o sesgado. Es necesario que tengan información en equilibrio. Es necesario que tengan información porque tienen referentes. Hay mujeres científicas, hay mujeres creadoras, artísticas, hay mujeres que han destacado a lo largo de la historia en todos los campos del conocimiento, de las artes y de las ciencias. Por tanto, hagamos justicia. Ese es el sentido realmente que tiene Bibliotecas en Igualdad. Hagamos justicia, trabajemos por la equidad, que las personas todas somos iguales. Esa es la misión general y luego, en concreto, las actividades que se desarrollan en las bibliotecas de manera autónoma y aquellas que nosotras podemos ayudar a promocionar en el sentido que sea, esa es la tarea que en este momento nos estamos poniendo en común. Yo agradezco muchísimo que compartamos, que juntos podamos ir en esa línea, en esa dirección, porque en definitiva hacemos una contribución impagable a la democracia, porque estamos hablando de igualdad, uno de los pilares fundamentales, la igualdad y la libertad. Por lo tanto, tenemos que estar atentos a qué es lo que leen las niñas y los niños, tenemos que estar atentos a qué se dice, pero también a quién escribe. Por eso, una parte importante es la recuperación de nuestras escritoras, y cómo no de las galegas, cómo no de ellas, claro que sí. En fin, no tengo tampoco nada más que añadir que abundar en la misma idea que habéis señalado tú, alcalde. Muchas gracias por compartirla. Pilar, sí, añadir. Sí, bueno, yo quiero comentar que para mí es una grandísima alegría y un grandísimo placer que el Concello se adhiera a esta iniciativa, porque pienso que es muy necesario que las obras literarias y científicas de las mujeres se den a conocer, porque siempre estamos un paso atrás o dos pasos atrás, y todas las iniciativas que se quieran hacer son bienvenidas. En nuestro caso concreto, el Concello en la Biblioteca Central tenemos ya desde hace 2 años una sección dedicada a una sindicalista local, Dolores Blanco, ¿no? Es una sección de libros de temática femenina, mujer e igualdad, Que cuenta ya con casi 600 volúmenes. Entonces, claro, os lo comento porque, vamos, para nosotros vamos, participamos en esta iniciativa encantados, encantados. Muchísimas gracias. Ya ves, Marina, que Cangas es una avanzadilla a nivel cultural importante en Galicia. Tiene muchos agentes que colaboran en muchos ámbitos de la cultura. Claro, gracias a que hai voluntad política. José Manuel es un hombre apasionado de las artes, es incluso iniciador del teatro de Ningules hace mucho tiempo con las actrices que daban la lectura dramatizada. Y bueno, la acogida de Pilar ha sido magnífica, nada más llamarla dijo que sí, y nada, yo creo que es el momento de proceder a la firma y luego ya continuamos con la otra actividad. Entonces, firmáis vosotros ahora, ahí, cuando ya tiene preparadas todos sus... Bueno, yo tengo preparado, firmamos en todas las hojas. Todas las hojas. A ver, del lado izquierdo y luego la última al final, sí. De acuerdo. Bueno, pues a ello vamos. Venga, vamos allá. Vamos allá. Suena, Aí. Non sei se será para dicir moito ben ou que deu positivo ao COVID. Vamos. Aí. Ahora sí, eso mostrades así a pequeña que va. Ahí, ahí, ahí. A primeira. Ahí. Todas. Sí, hemos firmado todas. Ahí está. La última también. Y la última. Ah. Y la Y la última. Ahí está. Ahora temos que meter nosotros. Pues gracias, Marina. A vosotros. Impecables hace nada. Estamos. Hoy. Ahora vamos a quedarnos en... A continuación imos ver a lectura dramatizada da peza, o primeiro acto da peza Boaxa e Carmín, do dramaturgo Esther Carrodeguas, interpretada polas grandes Sonia Rúas e Casilda Alfaro. As dúas, as dúas. As dúas en cuito, fíxose tarde. Vai sol? Non sei. Chove. Non sei. Estás lista? Estou guapa. Guapa. Sen boaxa na cara non se pode saír da casa. Sen boaxa na cara non se pode saír da casa. Carmín. Carmín. Carmín, Carmín, Carmín. Carmín para min. Carmín para min. Estás lista? Lista. Hai sazón? Non. Galletas? Non. Hai que mercar. Tráeme o bolso. O bolso. Hai que mercar Sansón. Hai que mercar Sansón. Lista? Lista. Imos. Imos. No. Chaves. Sen chaves e sen boaxa non se pode saír da casa. Nin se pode, nin se debe. Veña que a tarde chove. Non sei. Mira. Mire, chove. Chove. Paraugas. Paraugas. En punto. En punto, coma sempre. Ás 2:00 o paseo coma sempre. O noso paseo. E saudar a xente e ir mercar e media volta. E volta enteira. E hoxe con choiva. Tócase portais, coma sempre. Coma sempre que chove, pero estáse ben, non vai frío, chove, pero estáse ben. Non se deixa de camiñar por moito que chova. Por moito que chova, non se deixa de pasear ás 2:00. Pero hoxe tampouco chove tanto. Tanto non, pero chove. Por sorte están aí os soportais. Arredemo, canta xente. Aiche xente, xente, xente. Hai demasiada xente. Con tanta xente, non se pode ver nada. Non se ve nada de nada. Os soportais están ben, pero ás veces están mal. Vou quedar sen velo por culpa da choiva. Por culpa dos soportais, vou quedar sen velo. A quen? A el. Quen? Xa sabes. Imos quedar sen velo. Estará por aquí. Ha de estar, ha de estar. Hoxe voulle chiscar o ollo. Nin falar. Iso nin falar. Ti non. Ti non. Xa llo chisco eu se fai falta. Chíscolle polas dúas. Polas dúas. Polas dúas. Se o vemos, porque con tanta xente. Os soportais. Os soportais. Esta noite escribimos unha carta. Non sei, xa veremos. Puta, porcona, que miras, eh? Que miras, porca? Canta envexa hai no mundo, canta envexa, porca. Iso. Imos. A polos sons. Imos, que se non, se non, se non, se non, se non. Ha de chegar. Sempre chegou, sempre. Sempre houbo. Sempre houbo. Sempre houbo e punto. Mira alí, hoxe está ben guapo. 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 Cala. Podo chiscar ollo? Cala. Só por hoxe. Cala. Bo día. Cala. Buenos días tenga usted y hasta mañana, si por aquí se le ve. Que guapo. Escribímoslle unha carta. Pola tardiña, sí. E que lle poñemos? A ver, déixame pensar. Ben querido estudante. Dos puntos. A miña irmá e máis eu vimoste na Alameda ás 2:00. Levabas unha chaqueta azul que che quedaba moi ben, que che prestaba moito, que te facía moi guapo. Mirámoste como de esguello. Creo que ti nos miraches tamén. Iso, chisqueiche un ollo. E agora... Ai, ai, agora morremos de amor por ti. Dende entón é difícil respirar de tanto amor. Ai, quero casar contigo e ter nenos e nenas e facer unha familia. Estou sen aire de tanto amor. Non será tanto. Eu respiro mal. Hai que coller Sansón. Sansón. E galletas María. María. E algo máis? Será. Ha de dar. Collemos o Sansón agora ou agora? Agora non vai a ser. Ai, Sansón do meu corazón. E galletas María. Galletiñas María. ¿Mm? Xa está. Xa está. Pois á Praza do Toural. Á Praza do Toural. E logo á Alameda. A Alameda. E media volta. E volta inteira. E volta enteira como a noria. Que noria? Que bonito sería unha noria. E as festas. E todo o mundo ben guapo, e os homes con traxes novos. Pois non. Non, non. Que non hai noria. Xa virá algún día. Puta, lurpia, putón. Roubáchesnolo porque es unha porca porcona. Era noso, noso. Pero xa non o queremos. Xa temos outro, sóbrannos. A nós sóbrannos, sóbrannos e sóbrannos. Media volta. E volta enteira. Coral! Que? Pasa e cala. Miña, anda, dalle. Vaise tarde. Parou. O que? De chover. Parou de chover. E saíu o sol. É que ben se está con este sol. Dá gusto. Gusto dá, sí, dá gusto. Dá gusto. E ata parece que dá caloriña. Imos pola rúa do Prado. Non. Por que? Porque non. Imos pola rúa Nova. Non chove. Imos pola Caldereta. Coma sempre. Coma sempre que fai sol. Cala. Era por ir ver a catedral. Nin por ir ver a catedral, nin por nada. Nin se pode, nin se debe cambiar a ruta. Non se pode. Mira para aí. Hoxe estamos che ben. Gústache? Non. Parece. Pois non, e calas. Pois a min. A ti tampouco. A min sí. Cala. E se me gusta? Fas coma que non, e calas. Sempre nos gustou o mesmo. Que raro que non che guste. Cala. Gústache? Non. Claro que che gusta. Cala. Un pouco sí, pero non debería. Ves? Se o sabe teu pai. Con Manuel. Cala. Cala. Gústame. De arriba. Verde como a musgo. Cala. Mentres non sexa gris. Cala, o negro calarás. O negro non é un color nin é nada, ben o sabes. Sigue, camiña, non mires, non mires, non mires, non mires. Xa pasou. Miraches. Non, pois mellor. Estás ben? Ben, mellor que ben. A min non, a min non, a min nada. Con este sol estás ben. Eu estou de maravilla. E teño que colgarte, por iso che dicía que pecharas os ollos. Pero eu estaba ben, e con este sol, de maravilla. Estou de maravilla. Sí, estás ben. Polo sol e a caloriña. Ai, fai tan bo día que se cadra esta tardiña. Esta tardiña que? Non estarás a insinuar. Sí, estás a insinuar, porque foi aquí mesmo, no preguntoiro, xustamente no preguntoiro, subindo polo preguntoiro arriba, onde onte, ou antonte, non recordo. Que desvergonza. Unha desvergonza, sí. Que vergonza. Unha vergonza e unha desvergonza. Dicirnos a nós, mulleres decentes. Onde se viu? Iso onde se viu. Dicirnos a nós de sair pola noite. Non e non. Nin por isto, nin por aquilo, nin polo outro. Nin ás 6, nin ás 7, nin ás 8. Nin hoxe, nin mañá, nin nunca. Nin nas festas do apóstolo. Iso, nin nas festas do apóstolo. Así que dixen, ben o sabes. Nin nas festas do apóstolo, nin nas da Ascensión, nin nunca. Nunca. Nin nas festas do apóstolo, nin no día do Señor. Nunca. Nin nas festas do apóstolo, nin no día do Señor, nin no día de defuntos. Nin en defuntos. Nin en defuntos, nin nunca. Nunca. Xamais. Xa máis. Estar na rúa de noite. Onde se viu? Cando se viu? Di. Nunca. Nunca. Nin de noite, nin pola tarde. Pois iso, nin pola tarde sequera. Quedou claro. Claro, sí. Xamais se viu. Xamais se viu. Nin se viu saír pola tarde, nin se viu saír pola noite. Nin peixes nesta fonte. Cando se viron, di? Cando se viron peixes na fonte da praza de Cervantes. Por moito que digan, por moito que rosmen, por moito que sexa, non hai peixe ningún. Habíaos antes, antes sí, antes cando eu nacín, porque antes estaba aquí o mercado. Estaba o mercado estaba aquí antes, e non alí. O mercado das verduras, da carne e do peixe. Estaba aquí, na Praza do Campo. Porque se chamaba Praza do Campo, aquí. Pero agora, dende que puxeron a ese... A Cervantes. Iso, a Cervantes. Pois non hai peixe ningún. Ningún. Nin vivos nin mortos, peixes na fonte. Que había de facer un peixiño aí? Dar voltas e máis voltas. Dime ti, que había de facer un peixiño aí? Dar voltas. Sobre sí mesmo, todo o día, constante. Na fonte. Sen saír do percorrido. Sen saír. Sen ir a ningures. Sen ir. Nunca. Morrería. Morrería mareado. Mareado. Tantas veces che dixen que por moito que dixesen, que por moito que arrosmasen, que non había de haber peixes na fonte. Porque a dar voltas habían de morrer, estancados. Cantas veces che dixen? Moi. Cantas? Moi. Moitísimas. Os peixes están no mar e no mercado de abastos. No mar, vivos, no mercado, mortos. Hai peixes no mar e no río, que vai dar ao mar. O mar. O mar, sí, o mar. Nunca vin o mar. Xa o sei. Nin falta que che fai. Ti non és un peixe e non hai máis que falar. Mira. O que? Aí. Mira aquí. É fermoso. É. Entramos. Que dis? Que se entramos. Non sei. Que fas? Mira. Non é para tanto todo isto. A min gústame. Que che vai gustar? Nin che gusta, nin che desgusta. Se ti o dis. Mira. Aí o tes. Iso parece. Eu diría que é. Debe de ser. Dio aí. Que di? A ver, que di? O mar. Pois xa está, xa viche o mar. Querías ver o mar e aí o tes. Telo adiante. As súas ondas, o seu aquelá, coa súa espuma, o seu horizonte. Telo todo, tal cal o mar. Pero non é o mar. É o mar mariñeiro. Pero é un cadro. Pero moi ben pintado. Tan ben pintado que até parece que cheira a mar. Se ti o dis. Mírao ben. Xa o miro. Ule. Xa o ule. Pois cheira. Se ti o dis. Dalle camiña, anda. Feas non son estas cousas, estes cadros, estes aqueles. Pero a min, que queres? Eu prefiro outras cousas. Aqueles santos que pintaba Manuel xa eran outra cousa. Iso levaba un traballo, facer aqueles vestidos, aquelas túnicas, aquela cousa bonita, aqueles colores onde se ven xa? Non se ven, non se ven. Canto podía pintar Manuel nas virxes? Di, canto, a ver, fai un esforzo, bota. Canto podía pasar a pintar? Imagina, para pintar unha boa virxe, unha virxe de verdade, unha virxe das grandes, das que van nas procesións, unha virxe virxe, unha virxe, Unha Virxe María. Iso, unha Virxe María, por exemplo. Que lle podía levar? Di. Non sei, máis ou menos, por dicir. 4 días, 5 días, 6 días, unha semana. Unha semana, unha semana. Pero que dis? Un mes inteiro. Ti pensas que unha virxe é calquera cousa? Pois non é calquera cousa. Unha virxe non che é calquera cousa. Unha virxe non se pinta nun pispás. Nun pispás non se pinta unha virxe. Fai falta o tempo. Polo menos 15 días. Ese era moi, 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 moi grande. Se era moi grande, un mes enteiro. Un mes enteiro. A darlle á virxe. Dalle por aquí, dalle por alá, dalle por aquí, dalle por alá. Non deixaba lugar sen pintar. Dalle por aquí, dalle por alá, dalle por aquí, dalle por alá. Dalle por aquí, dalle por alá. Cala! Un mes, entendes? Un mes. Non é unha atrapallada. Non se fai nunha tarde. Manuel sí que pintaba ben. E as virxes quedábanlle de maravilla. De maravilla. E iso que eu non son de ir á misa. Non vou á misa. Eu son de non ir. Son de non ir. Ben o sabes. Á misa non vou, non me gusta. Pero as virxes son outra cousa. Unha cousa seria. Unha virxe é unha cousa que hai que ser. Unha cousa que hai que ser. Ben o sabes. Non o sabes. Como che digo eu sempre? Sen chaves e sen bolsa non se pode saír da casa. Como che digo eu sempre? Para estar guapa, Carmen es galla. Cora... Cala. Mira, estáche ben, ben, ben. Estáche ben o conto, ben, ben o conto. Vale que está, gústame, gústame, gústame. Aínda non pensei eu que me fose gustar tanto este sitio. Non pensaches, non? Temos que dicir a verdade, sempre me gustaron os homes con uniforme. Despois xa non tanto, e xa non me gustan. Gustan un pouco, pero non me gustan de todo os homes con uniforme. Dende que... Cala. De todas maneiras, a pesar De todo. Iso, a pesar de todo, gustan os uniformes, sí. Gústanme os homes con uniforme, gústanme. E non quero que me gusten, pero gústanme. Que lle vou facer? Dan prestancia, sentan ben, me gústanme. E a mí tamén, que lle imos facer? A Manuel non lle gustaba. Non, non lle gustaban. Non lle gustaban porque el era Comunista. Era malo, cala. A papá tampouco lle gusta. Calarás. E non eran comunistas. Eran anarquistas. Eran parvos. Cala. Ah, ben. Por algo. De todas maneiras, o uniforme cáelle ben a este. Bastante ben. Gústache. Gusta. Sempre nos gusta o mesmo. Casual. Que se nos gusta o cadro. Que se nos gusta o cadro. Di que sí. Non o coñecemos de nada. De nada. Non se lle fala aos descoñecidos. Cala. Mira, mira o cadro. Camiña. Vai, mira, non mires. Imos, non, mira, non xires, non xires Non te xires. Non te xires. Gusta, sí, é bonito. Moi moderno. Nunca miramos tal. Impresiona. Era ben guapo, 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 uniforme. E pareceume que lle gustaba. Eu? E ti tamén, claro. Mañá volvemos ver o mar. Xa veremos. Sí, xa veremos. E veña, imos, que se fai tarde. Tarde, tarde, tarde. Tardísimo. Para volver. A casa. Sempre. Como sempre. Como cada día. Socorro! Policía! Socorro! Policía! Roubaron o bolso! O bolso! Roubarlle a unha muller como a min, a unha muller como a min. Non hai dereito nin respeto. Antes era outra cousa. Era outra cousa o mundo antes, antes sí, agora non, antes antes digo, antes do que sexa. Antes había un respeto por nós antes había alegría, escala, sí, tamén había, antes sí, antes, cada día, cada día, cada día. Coralia, aquí, ves, Coralia, ves? Ves como funciona a policía? Onde están? Dime, onde están? Onde están cando unha os necesita? Eu non digo que non lles quede ben o traxe cáelles ben, pero polo demais, nada, nada de nada. Onde están? Onde? Non están. Aí está o problema, está aí o problema. Falta de respeto e de todo. Como aquel día en que os tiven que convencer. Recordas? Convencer eu mesma a policía, a mesmísima policía, a santa policía de que aqueles estudantes teñen pelo, aqueles que te chamaron cachondona. Non quero nin recordar a palabra, non podo nin pronunciala. Cachondona! Así en alto. Cachondona! Te chamaron. Que non podo nin dicilo. E dáme noxo escoitalo. Cachondona! Pois tívenos que convencer eu, para que os levaran arrestados, como se aquilo fose normal, como se fose normal. No cárcere tiñan que estar aínda hoxe, aínda hoxe. E non me importou que non nos meteran no cárcere, porque che pediron perdón en comisaría, co xuiz diante. Un xuiz con uniforme de xuiz e mazo de xuiz. O uniforme, ao meu ver, era bastante feo, negro, horroroso. Pero non me importou, porque che pediron perdón e porque nunca máis, e digo, nunca máis se portaron mal, nin volveron pronunciar cachondona. E iso é o que importa. Pero hoxe, onde está hoxe a policía? Non está. Séntese unha desamparada pola xustiza, desamparada pola santa institución. E sen bolso. E sen bolso. Pero non te preocupes, non pasa nada, nada, non tiña nada no bolso. Nada, nada de nada, 4 pesos, por dicir, 3 pesos, nin iso, 2 pesos. Era só, foi un susto. Tranquila, ponte tranquila. Estou tranquila. Onde está a bolsa? A bolsa do Sansón. Ah, aquí está todo. O Sansón e as galletas, está todo. Menos o bolso. Non hai problema, non pasa nada. Non tiña nada no bolso, só un peso, ningún peso. Ningún peso, iso, ningún peso. Estou sen bolso. Pois estou sen bolso. Sen bolso. Sen o pano. Sen o pano. Bordado por mamá antes da... E sen o meu abano, que me trouxo Manuel. De Vigo. E sen boaxa para a cara. Non se pode saír da casa. A boaxa é necesaria por se hai que retocarse. E agora estamos sen boaxa. E sen camiño. Sen nada de nada de maquillaxe. Hai na casa? Boaxa? Hai. Non sei. Ten que haber. E se non facemos po de arroz, pero sen boaxa na cara. Non se pode saír da casa. E o peito. O peito é pequerrechiño de saír. Sen bolso, sen o pano bordado por mamá, sen o abano de Manuel, sen boaxa, sen carmín, sen o peito pequeniño de saír. E sen chaves. Sen chaves. Sen chaves e sen boaxa non se pode saír da casa. Coralma, cantas veces cho teño dito? Moitas. Cantas? Oh. Sen chaves da casa. Sen chaves para poder volver á casa. Sen chaves e sen boaxa. E sen chaves para poder volver á casa, non podemos volver á casa. Maruxa. Que? Non podemos volver á casa. Xa o sei. No. Hasta aquí chegou o acto, claro, está, non hai que despedilo ni nada, eh? Queremos seguir facendo. Non temos ninguna. Posibilidade de corrida. Sí, pero.